Bon día, imos comenzar, por tanto, a segunda das xornadas deste curso de grau dedicado ao galego, a traballar co galego con grupos de colectivos de inmigrantes. Se me desen para escoller unha actividade, unha palestra para poder presentar estas xornadas, obviamente escollería muchas delas. Todas as de onte foron moi interesantes, as dos que tamén van ser, de certo, de gran interese, mas esta en particular é para mí un pouco especial. Un pouco particular estar hoxe aquí a presentar esta palestra por varios motivos. Vou ser breve para eles poden falar tamén ela, que son os seguintes. Por un lado, eles son os promotores dunha iniciativa, aquí tamén se fala, que sobordou con moito as paredes, os muros do instituto en que traballan, chegou a máis áreas da cidade, da provincia, e mesmo hoxe xa é un fenómeno nacional esta iniciativa tan fermosa de Aquí tamén se fala, que tentou e tenta atraer falantes pro galego desde diversas nacionalidades, desde diversos países. Por tanto, é unha gran satisfacción para min, en primeiro lugar, poder presentar esta iniciativa. Do outro lado, temos aquí tres docentes. Mónica é docente de Química, Alberto é docente de Lingua e Arcadio é docente de Filosofía, lo cal tamén se verifica o seguinte: a lingua é un compromiso que debe abranxer todo tipo de ámbitos académicos, curriculares e materias. Non é só cousa das de galego, defenderen ou promoveren a lingua, mas é tamén unha responsabilidade de todas as persoas docentes que traballan nos institutos. A seguinte cuestión que quería ponderar é que esta iniciativa nace dun instituto público, dun ensino que está masacrado, está adeloirado por gobernos autonómicos e que está continuamente sofrendo recortes e sofrendo penurias. Pois, aínda con estas circunstancias, este grupo de profesores e profesoras conseguiu a forza necesaria para botar adiante esta fermosa iniciativa. Outra cuestión que quería ponderar, aquí xa barro para a casa, é que eu estudei nese instituto. Agora é chamado Rafael Dieste, mas cando eu estudei era coñecido como Agra 2. E era unha situación moi diferente da que hoxe en día, porque falaba agora mesmo con Alberto. Cando eu estudei, creo lembrar que había 3 ou 4 alumnos que non eran da Galiza. Había un rapaz moi simpático, co cal acabei tendo unha grandísima amizade, que era argentino, de ascendencia irlandesa, francesa e italiana. Había outro rapaz que era descendente de galegos na Suiza, había un que nacera en Madrid e había outro que proviña de Cataluña. Eses eran os 4 alumnos, compañeros que tiñamos naquela altura, no que hoxe o Rafael Dieste. Hoxe en día, porque me contaba Alberto, hai máis de 30 nacionalidades nese instituto. E a cuarta cuestión que quería ponderar aquí, e continuo a barrer para casa, é que Alberto estudou filoloxía na Universidade da Coruña. Entón, algo bon fixemos, non? Para que hoxe podamos estar aquí a celebrar esta iniciativa tan fermosa e tan interesante para o futuro do galego e para o futuro tamén das persoas que veñen a vivir ao noso país, que tamén son galegas só por estar en Galiza. Obrigado. Cedo a palabra xa, por favor, aos protagonistas. Eu comezo disculpándome por esta fonía, vou intentar ir modulando a voz na medida do posible, enténdeseme. Desculpas. Vou meter xa de cheo na presentación, pero simplemente agradecer o convite, repetir aquí nestas xornadas e, efectivamente, eu creo que xa podo decir que temos unha amizade, Xosé Manuel, desde hai máis de 20 anos. E para mí é un orgullo compartir, por suposto, mesa con el. Arcadio, poñemos o vídeo. Vou xa poñer un vídeo porque
como somos docentes de secundaria, xa sabedes que temos que utilizar sempre as TIC, os audiovisuais, eso é... Entón vamos a ver se funciona o audio todo e o podemos ver. Dixeno ben, non? Giuliani Godoy. Vou a darlle un pouco de voz aquí. E aquí. E ahora a ver se non vos mato, vale? Co volumen. Juli, moi bons días. Dixeno ben, non? Giuliani Godoy, que é alumna de primeiro de bacharelato, modalidade de humanidades. A ti gustache as humanidades, non? Sabes que todo o mundo quere ser de ciencias agora, pero ti es humanidades. Atención, porque Juli, en cuarto da ESO, iniciaron a campaña con Alberto Pombo, a quen enviamos tamén un saúdo, e o maravilloso desta alumna é que ti estás exenta de galego. Ti es de Venezuela, estás exenta do idioma de galego. Sí, yo llegué hay un año, unos meses, llegué aquí y desde el principio supe que quería aprender a hablar galego, que quería conectar con la tradición, de las ciudades, de todo. Pues. Pero si estabas exenta, para que te metes? Co ben que estás, que sei, facendo outras cousas, pero estar aquí aguantando a estes... No, e ainda así dixeches que sí. Fue una experiencia increíble, una oportunidad para mantener la tradición de las ciudades, de los galegos, de la lengua. Siéntome muy agradecida de formar parte de la campaña realmente. Non sigas que eu emocioname rapidamente, Mas ainda seguimos aquí a durar tempestades de sal. Esta é a nosa realidade. Vamos a dividir a conferencia como en 3 bloques. Comezo falando eu, moi brevemente do contexto, despois vai falar Arcadio dunhas iniciativas e conclúe Mónica, aínda que despois damos paso a un coloquio. Por favor, sentidevos libres de interrumpirnos en calquera momento, facer as preguntas que consideredes ou se damos algo por feito. Como xa estivemos aquí no ano pasado, digamos que centramos a nosa exposición pois nas cousas que estamos desenvolvendo agora mesmo e non tanto en explicarvos como chegamos a desenvolvelas. Por iso, por favor, interrumpíndonos cando queirades. Ben, esta é a nosa realidade. Nos, como decía Xosé Manuel, somos profesores no Rafael Dieste. O Rafael Dieste é un instituto do ano 89 que cambiou o seu nome a través de Axeitos, Miguel Mato e outros profesores que deron clase ali no ano 92 a Rafael Dieste. Cando nos teñen convidado a falar disto fora da cidade, é lóxico e é normal que moitas veces en nós tamén hai unha serie de estereotipos, non? E podemos confundir o tipo de alumnado dunha cidade e dunha cidade cosmopolita e moderna como é a Coruña. O que estou intentando transmitir é que moitas veces desde fora hai quen pensa que o noso instituto, que está dades ubicado moi facilmente o estadio de Riazor e a praia, que é un instituto da Coruña, está a poucos metros dun instituto histórico como Salvador de Madariaga, onde estudou Picasso, ou pouco máis alá como o Xeve da Guarda. Pode confundir, decía, e falando cun castelanismo, darnos a idea que é un instituto pijo. O certo é que non. O noso instituto presenta as segundas rendas máis baixas da cidade da Coruña canto a barrio, as rendas familiares, con alumnado en termos económicos unha porcentaxe moi significativa en grave risco de exclusión e con unhas porcentaxes de alumnado que chegan até o 60% de orixe migrante. Mais adiante imos ir vendo unha serie de imaxes, de fotografías, etc., na que nos explicaremos pois que aí hai un galego ou hai 2 galegos que o noso alumnado chega de fora. Para que os fagades unha idea, vendo esta mesma imaxe, conseguides ver que detrás do instituto é descampado, é polígono. Hai vacas, agora mesmo están facendo unha macrourbanización, mas o que quero decir, insisto, é a realidade que nos toca non é a que pode estar no estereotipo, no imaginario social. Esa primeira emigración ao barrio de Obradorzán é un barrio de arquitectura fascista, é un barrio sen zonas verdes,
falase moitas veces que é o lugar de Europa con máis densidade poboacional, primeiro foi ocupado por familias da Costa da Morte. Sabedes que Ramón Villares ten unha metáfora cando fala de migración galega, que di que os galegos somos como as cereixas, non? Que cando colles unha sempre veñen detrás moitas outras. No fondo é un proceso migratorio histórico. Entón, por poñer un exemplo dunha das nacionalidades que nutren o barrio que nos manda o alumnado, só na Agradorzán vive máis de 6.000 senegaleses, a modo de exemplo. Eses rapaces non son estranxeiros. Eses rapaces son galegos. Son de orixe estranxeira e de familias culturais estranxeiras. Entón, xa un pouco anticipando as liñas polas que vamos a traballar, o que lles permite romper precisamente con esa idea de, e vou citar a Giuliani, háblale, como era? Non le hables castellano, non le hables gallego, que es de fuera. Non, esa cousa que escoitan tantas veces non é real. E o galego permítelle romper esa barreira, non? Os propios veciños, cando facían a campaña, sorpréndelles moito ver a rapaces senegaleses, de fenotipo senegalés, falando galego. Pero é que eles están escolarizados aquí e aprenden a lingua. Podes pasar. Polo tanto, este é a nosa realidade. Esa profundísima diversidade, esa riqueza, no fondo. Tedes aí linguas, e voume centrar só nunha delas, pero como tehuelche, garífuna, igbo, edo, fula, urdu, esas son linguas do noso instituto. Por suposto, non temos datos para avalalo, pero até pensamos que o wolof podería ser a segunda lingua do instituto. A segunda lingua máis falada, quero decir. E tedes aí, nada, era un anotamento que había na nosa cortiza no Departamento de Lingua Galega, un pouco sabendo as nacionalidades, as que tiñamos. Os datos deste ano non están actualizados, estamos en pleno proceso de matrícula, mas damos esta referencia. Hai pouco tempo convidáronme a dar unha palestra no Consello da Cultura Galega e eu comentei que tiñamos entre as linguas que acabo de mencionar tehuelche, e unha persoa veume ao final e dixome, creo que te equivocaches, porque o tehuelche é unha lingua prácticamente extinta, eu estive na Patagonia, etc. e tal. Mirade a maxia do proceso migratorio e o enriquecedor, non? Que é todo isto, esa rapaza de la ver hoxe nas fotos. A nos cheganos unha familia da Argentina, dunha comunidade indígena, con parte da familia de comunidade indígena, que falan dúas linguas desde Argentina, a parte do español e o que imaginedes, tehuelche e galés. E é que houbo asentadas comunidades de galeses na Argentina, na Patagonia, e na súa localidade de orixe falaban esas linguas. Eso, sen dúbida, o que nos leva é a un nivel de diversidade, de riqueza, de potencia, de facilidade para integrar as linguas, porque eles propios veñen de realidades plurilingües. Sabedes sabedelo igual que a min, cando se fala dos datos, só no reparto europeo a media toca 33 linguas por estado. Falamos de que hai uns 200 países recoñecidos pola ONU e máis de 6.000 linguas no mundo. Esa é a realidade dos nosos rapaces. Entón, por non demorar esta pequena introdución, simplemente facer unha última mención e xa lle dou o paso a Arcadio. Nós agora temos, ademais, un reto, que é como integramos nun instituto cas características do noso o alumnado exento de galego. A campaña, non me vou a deter a explicar, por favor, preguntademe o que irades, iso sí, pero a campaña abre nunhas aulas nas que eu tiña, non quero mentir, creo que eran 11 exentos da materia de lingua galega. Iso foi a orixe de que existe aquí tamén se fala. No fondo, o que estou intentando transmitir é a nosa sorte foi poder contar con esa diversidade para poñernos a desenvolver este proxecto. Gracias. Ese inicio da campaña a min cólleme como responsable de dinamización da lingua galega no instituto. Eu teño formación en filosofía, teño formación en música, pero realmente eu non tiña unha formación, digamos, reglada ou nin sequera dende o activismo máis alá da música e así, vinculada á dinamización da lingua galega. Esa aula da que fala Alberto, con esos 11 ou 12 ou 13 exentos de galego e con esos outros 11 ou 12 ou 13 ou 15 compañeros e compañeiras de orixe estranxeiro que había nesa aula, porque era unha aula con moi pouco alumnado, digamos, de orixe no Estado, por decirlo así. Nesa aula xurde esa campaña... Perdón, só por ampliar ese dato. De orixe galega eran 2. O resto eran rapaces que non eran exentos, pero que eran tamén de orixe estranxeira. Sí, se hai xente secundaria por aquí, pois bueno, era o cuarto, digamos que colle a opción de matemáticas aplicadas,
e que colle economía e como se llama? FOP, non sei, fundamentos de orientación, non sei que, bueno, esa movida. Gracias. Ese nome tan bonito que ten esa asignatura. Que está guai a asignatura, pero o nome tiñan que darlle unha volta. Creo. Esa aula é a que ten a potencia para facelo. E ten a potencia para facelo precisamente porque se rebelan ante un estereotipo. Ante o estereotipo de, como decía Giuliani decía o criticando, xa nese momento, non hables en gallego que es de fuera. Eles rebelanse contra iso e dinlle a Alberto na clase, non, fálanos en galego. Fálanos a todos en galego. Obviamente, eso Alberto xa o tiña claro e xa lles falaba en galego, pero aínda así, el plantexou esta cuestión e eles, sen ningún prexuízo, fixeron isto. A min cólleme, polo tanto, esta situación no delegá, sin demasiada formación, montando unha actividade que é o 21 días co galego que nos tocou ao Instituto ese ano e que nos facilitou moito e a min como responsable de dinamización encher a programación dese ano, pero a mediados de curso Alberto chega e proponme, digamos, esa actividade dos cartaces e colaborar. Aí o que vemos é que temos claramente unha liña de traballo moi potente que está vinculada a conseguir, de algunha maneira, vincularnos a ese alumnado que temos no instituto a través, sobre todo, dunha serie de actividades, dunha serie de espacios nos que nos podemos empezar a falar a mesma lingua ca eles. E aquí xa non falo do galego, senón estou falando da lingua do audiovisual, estou falando da lingua dos produtos culturais que consumen, etc. Entón, o que temos moi claro que temos que conquistar dende o instituto, dende dinamización lingüística, os espazos de prestixio, que son espazos de prestixio prestixiados por eles, polo alumnado, como pode ser os contidos audiovisuais na rede, como poden ser a música, os festivais, etc. A partir de aí, o que facemos é montar unha estrategia que está baseada en campañas de dinamización, como a dos cartaces, e como esta outra que vedes aquí na fotografía. Tedes aí o alumnado, a rapaza que fala que fala tehuelche, que fala galés, é a que está detrás do carteliño coas gafas, que se lleve media cara solo. Esa é Maite. Maite ven dunha familia argentina e con esa bagaxe cultural que decíamos e ademais ven unha familia de músicos. Ten unha formación musical da casa brutal. É probablemente a mellor música do instituto despois do profesor de música que tivemos este ano, que é Esteban, que é un auténtico fenómeno, vale? Pero probablemente sexa a persoa ca maior formación de música do instituto. Como dicía, nós queremos conquistar os espazos de prestixio, pomos adiante estrategias e pomos adiante, por un lado, campañas. Campaña como a dos cartéis e campaña como a esta, a do Depor. Unha campaña que non tiña en inicio, digamos, unha vocación de xuntar a outros institutos, senón que queríamos facer nós, dende o noso instituto, conseguir que o Depor, de unha vez por todas, asumise que o topónimo oficial e patrimonial da cidade da Coruña é A Coruña, e que o Depor ten que ser da Coruña, non pode ser de outro sitio, e, polo tanto, ten que ter ese nome, non pode ser de outra maneira. Facer unha campaña cos rapaces vinculada a esta actividade máis local, por dicilo así, porque está vinculada ao club da cidade, pero coa consideración de que o Deportivo é un equipo, é un club que ten unha dimensión xa non solamente nacional, senón unha dimensión internacional tamén, e que, polo tanto, representa o noso país en todo o mundo, vale? E se representa o noso país e a nosa cidade en todo o mundo, ten que facer xustiza a toda a legislación e a todo o coñecemento filolóxico que hai sobre esta cuestión. Entón, os rapaces enganchámolos, obviamente o Depor para eles é un espazo de prestixio. O Depor é unha cousa moi transversal na cidade da Coruña, é unha cousa que afecta a todo o mundo de algunha maneira, que todo o mundo está moi enganchado, e os rapaces nesa idade, pois, por suposto tamén. Ademais de involucrar, como xa facíamos ano pasado, aos outros equipos e clubs deportivos, porque conseguimos que o Celta, conseguimos que o Ferrol, que o Racing, conseguimos que o Obradoiro, que o Breogán, que o Liceo, que asumisen, digamos, esta campaña de Aquí tamén se fala galego, agora centrámonos nun equipo en concreto, como é o Depor. Ben, ademais de... Bueno, vou a poñer o... Sí. Antes de que cambie a imaxe, un segundinho, Arcadio, só, digo a modo de exemplo do que é o noso centro. Nesa fotografía só hai 4, non é buscado, son os nosos alumnos, só hai 4 rapaces que sexan galegos de nacemento, pero dos 4 que estou dicindo, 2 teñen familias tamén con porcentaxe estranxeira. Vou a poñer o vídeo que vai o de... Sí. Este vídeo é un vídeo resumo dunha das accións que fixemos nesta campaña do Depor, que foi repartir colantes. Repartimos cantos? 20 máis 20, non? 40.000. 40.000 destos. Este vídeo
é o resultado de algo que os vou a contar a continuación, que son uns obradoiros de formación que nos facemos precisamente para que o alumnado se poida empoderar nesos espacios de prestixio que eles mesmos recoñecen como espacios de prestixio. O espacio audiovisual, o espacio dos contidos en rede, o espacio dos festivais, etc. Mostro vos o vídeo. Penso en ti mentras camino pola beiriña do mar. Xa vou escoitando o ruxido dos que che levan a gaña. E ali arredor desa praia que o nome lle deu a teula, as ondas berran na néboa que sempre con nos ficará. Levas o azul do ceo e o branco de espuma do mar. Vives no meu pensamento, nos de aqueles que por ti noitarán. Vou paralo porque o vídeo é un pouco longo e do que se trataba sobre todo de que virades, de que poidades ver que son elas as protagonistas, os protagonistas das accións. Nos, de alguna maneira, estamos mostrando a maneira de levar a cabo accións de activismo pola lingua e que sexa o alumnado o que en primeira persoa reparte os colantes, os que colocan os cartales, os que fan todas estas accións e que sexan eles. Moi brevemente, contovos un pouco como conseguimos nós que o alumnado se empodere nesos espazos de prestixio. Claro, non é simplemente crear contidos audiovisuais, non é simplemente tratar de montar un festival de música, senón que do que se trata de facelo ben. Nos somos un instituto e temos a nosa actividade fundamental é unha actividade formativa. Nos temos que ensinar, non? E os rapaces teñen que aprender, e nos temos que aprender con eles, por suposto, eles ensinamos moitas cousas, pero toda esta actividade do delegar ten que estar acompañada sempre de formación. Entón, nós o que facemos é traer a profesionais do sector audiovisual, da grabación musical, da creación musical, para que formen o noso alumnado na creación de contidos, para que os formen na grabación de grupos de música que tedes nas nosas redes sociais aí subidos. Aí, tedes algúns exemplos dos talleres de audiovisual, de sonido, abaixo tedes unha entrevista que Juliamni lle fai a SES, eso xa do ano pasado, e todos esos obradoiros, coa axuda, por suposto, da Secretaría Xeral de Lingua, que aporta, como sabedes, pois orzamento aos centros para poder levar a cabo as actividades de dinamización, pois, vamos sacando de aí, vamos sacando de onde podemos, vamos chamando a xente que coñecemos e vamos montando as accións e as actividades. Vou a poñer agora un vídeo, doulles a paso a Mónica, é un vídeo que xa é un produto feito polo alumnado, vale? Temos alumnado que xa é capaz de non solamente captar, gravar, non? Facer as accións de rúa, por suposto, non? Senón captar a imaxe, senón que agora é capaz de tratala xa, de editala, de magdala, de publicala e de facer un produto, que nos valoramos como de moi alta calidade. Vos podedes ver o que vos parece. O vídeo resumo do festival, verdade? Do Festival de Música que fixemos a segunda edición este ano. Así foi que empezaron papá e mamá, enchéndose de bicos en algún portal. Así es que enamoraron papá e mamá, fumando y en un after da capital. Así fue que empezaron papá e mamá, e xa somos 14, esperan máis, marcharon pa un hotel, collidos da man. Así es que enamoraron papá e mamá.
Este sí que volo deixei enteiro porque realmente é increíble que é verdade que o facemos e que poñemos as ferramentas un pouco para conseguilo, pero realmente é abraiante que un rapaz, neste caso Darío, que é un rapaz, Darío Oliva, que é un rapaz de 14, 15 anos, conseguise facer isto co material que grabou el e os seus colegas que estaban por ali coas cámaras, colegas, quero dicir, rapaces do EDLG, e que despois o montase e que tivese ese produto, é un produto final feito por el, con todo. O sea, non lle metimos nin os logos do final. El xa sabe que os ten que meter, porque claro, é algo que traballou nos Obradoiros con Alberto Castaño. E un produto final seu, está para redes. Bueno, non sei, os vídeos do Primavera Sound igual son mellores, pero de verdade que os vídeos do Son do Camiño non son mellores. Seguro. Si, eu este ano tive a sorte de ser titora de Darío Oliva e é unha fortuna para nós poder ver como alumnado tan pequeno, porque ao final, estás escoitando, si, non? Alumnado tan pequeno que ao final, ás veces, traballando con eles e vendo profesionais que son, perdemos un pouco a perspectiva da súa idade. Tiña 14 anos cando grabou este vídeo e cando o montou, nós seguimos traballando con eles e seguímonos sorprendendo. Nada, a min tocame xa a parte máis divertida, xa despois deste vídeo tan animado, contarvos un pouco que nesa busca dos espazos de prestixio pois estaba precisamente, como dixo Arcadio, a música. Dentro da música, onde está a xuventude agora mesmo? Pois nos festivais. O que é mainstream son os festivais. Entón, nós tiñamos que estar aí. Este ano xa gozamos da segunda edición. Detrás deste festival, para montalo, pois precisamos de axuda. Vale, porque nós non queríamos montar un festival de fin de curso. Nós queríamos montar un festival profesional, onde, de novo, o alumnado se achegase a un mundo, pois iso, profesional, onde vexan traballadores, onde vexan referentes para eles. E referentes non me refiro a que vexan a Ortiga cantando nun escenario, que para eles vai ser seguramente un referente cultural, pois animado, senón que tamén poidan ver a outros traballadores a pé de rúa, a pé de campo, traballando, que poden ser para eles moi estimulantes. Pensade que eu nacín aquí ao lado, nacín en Malpica de Bergantiños, pero dentro de Malpica de Bergantiños nacín nunha aldea que eu sempre lles digo moito, se chama Casas do Monte. Nas Casas do Monte a xente non estudaba. Eu son a primeira xeración que nas Casas do Monte conseguiu estudar. Que eu levo con moitísimo orgullo, pero eu que estudei? Eu estudei química. E por que estudei química? Pois probablemente porque me gustou moito a materia de física e química e tuve unha docente moi boa. Pero se cadra, se eu me topara no seu momento con unha xestora cultural, pois se cadra eu era xestora cultural, pero eu non tiven acceso a coñecer o que era un xestor cultural. Eu tiven acceso ao que tiven. E estes alumnos, como me comentaba Arcadio así nunha reflexión hoxe, e tiña toda a razón, coñecen moi ben o que é un limpador, o que é un traballador nun supermercado, pero se cadra non coñecen o que é un periodista ou esos xestores culturais, un montador dun escenario audiovisual, que xente hai detrás. Entón, nós queremos facer festivais profesionais precisamente para darlles oportunidades aos rapaces, porque traballando con eles dámonos conta de que o que necesitan estes rapaces son oportunidades, porque todo o demais, e a vocación e a ilusión, xa a teñen. Entón, montar un festival así necesita varias cousas, e a primeira delas é diñeiro, vale? O sea, necesitamos pasta, porque non a temos. E a administración dentro do instituto, eu non sei o que vos imaginades que temos dentro dun instituto, pero é ínfimo. Eu, como profe de Física e Química, dentro do Departamento de Física e Química, son 200 euros anuais. Deses 200 anuais, descontei os exames que faz, que hai que imprimilos, costan diñeiro, e compra un reactivo de química, a ver canto che sai. Xa está, os nenos quedan sin prácticas, porque non hai. E da igual que choremos, non hai. Non nos dan e non nos dan. Entón, para poder montar un festival destas características necesitamos diñeiro. Entón, necesitamos reunirnos cas administracións. E iso, pois, conleva un gasto de tempo que é verdade que facemos con moitísima ilusión e con moitísima ambición.
Despois disto, pois necesitamos o apoio de... Pensade que isto leva unha organización importante. Aínda que o noso alumnado está detrás da organización, a realidade é que eles non poden asumir. Eles teñen que estudar e nos temos que dar clase, que non nos podemos esquecer, e dentro de todo este proceso temos que aprender. Entón necesitamos contratar unha empresa externa, vale, que se chama Corre Baidille, que lle agradecemos moito a Mónica Mejías a súa profesionalidade, porque, no fondo, non deixou de ser outra referente para os alumnos ali traballando, montando as jaimas, o contacto coas bandas, contratando hotéis, todo isto. Quería comentar unha cousa en relación a isto que está dicindo, desta realidade do noso alumnado, pois eso, que para eles é moi visible o traballo de coidadora, ou o traballo de limpadora, ou de caixeira, ou, é dicir, todo eso porque son as súas nais, as súas irmás, as que fan esos traballos. Pero, sin embargo, non é moi visible o traballo como, por exemplo, de Mónica Mejías, que pois ten unha empresa de produción de eventos culturais. En relación a isto, o que quería sinalar é que os rapaces, cando están no festival, están axudando nesas funcións de apoio, digamos, para levar adiante ese evento, por dicilo así. Eles poden ver o que están facendo, poden ver o que están, como traballan e como se relacionan entre sí todos esos traballadores nesos entornos. Eso ten un valor estratosférico a nivel de clase social. Estratosférico. Isto cambia vidas. A Darío probablemente lle cambiou a vida. A Oli, que é o que está encima del, Darío da gorra, o que está agachado coa gorra. O que está encima del é Oli, que vende cumaná, que a súa nai levaba 5 anos vivindo en Coruña sen a súa nai. E chegou este ano a súa nai por fin. A ese rapaz probablemente tamén lle cambiase a vida. Aquí tamén se fala e está ver estos contextos. A rapaza que está ao lado, a Evelyn, probablemente tamén, que se encargou. De Evelyn quero contar unha cousa. Pois xa digo isto e xa o contas. Sí, é que explicar. Evelyn encargouse, tivo moitas tarefas, pero tivo unha, que foi conseguir que todas as bandas do festival, todos os músicos de todas as bandas do festival, firmasen o cartaz do festival. E cando acabou, trouxono e le dixo: toma, aquí o tes. Unha tía de 14 anos. Por idea dela. Nada máis. Evelyn é unha persoa brillante nunha aula. Brillante. Unha alumna de 10. Este ano, ela ademais non só están aquí, tamén se fala, están outros proxectos. Este ano eu, sen querer, prometo que sen querer, escoitei unha conversación cunha compañeira, eu iballe entregar unha cousa, ela estaba de costas e estaballe, pois, comentando a súa amiga, dixo, que non se vai esquecer nunca, dixo, que guai estar aquí. Eu antes só era a lista da clase e agora estou en todo. É importante este tipo de cousas porque, no fondo, Eso é o que a nos move. O que a nos move é que lles estamos aportando aos rapaces cousas fora de o que é o átomo ou o que é a configuración electrónica. E só decir unha cousa respecto desto que está comentando de Evelyn. No noso instituto son os alumnos que xeralmente reciben menos atención, os alumnos que son brillantes, que teñen boas notas e tal, porque temos casuísticas moi difíciles, moitas necesidades educativas, entón, de alguna maneira este alumnado é perxudicado, é dicir, quedásenos fora, non recibe atención. Unhas declaracións como estas para nós foron unha xustificación do noso traballo. Entón, nada, continúa aí o que decía Arcadio, é que precisamente estes rapaces o que fan durante o festival, aparte de ver tal, microtraballos, microtarefas que se llevan, bueno, eles van propoñendo, nós tamén imos dicindo, pois podes gravar aquí ou podes poñer alá, e logo tamén xa os vedes aí ca acreditación, que para eles xa levar esa acreditación ca súa camiseta negra é un orgullo porque están eles organizando un festival. Este ano, por exemplo, subiron ao escenario. Sería injusto para eles subir ao escenario sen ningunha formación. Sería injusto, porque estaríamos los vendendo. Sube ao escenario ti con 14 anos e fala da campaña do Depor. É injusto. Por iso para nós é moi importante formalos, porque a formación é o que lles vai a dar esa seguridade e a profesionalización.
no fondo, tamén o que queremos transmitirlles é que todos os traballos teñen a súa importancia, hai que traballalos. As cousas non son de broma. Non se chega aquí, se monta un festival e se organiza todo isto de broma. Necesitamos un traballo, necesitamos unha profesionalidade. Canto me queda que vou un pouquinho xusta. Vale, vou recortar así brevemente. Ademais disto, ademais destes microtraballos e desta profesionalización, o que fixeron foi este ano colaborar cunha plataforma que se chama O Novo Normal, non sei se a coñecedes, é unha plataforma de Instagram, novamente espazos de prestixio para eles, vale? Unha conta que ronda entre todas as súas redes sociais uns 40.000 seguidores e que lles dou un espazo para falar. Eles tomaron as redes destas redes, tomaron as rendas destas redes sociais durante unha semana realizando entrevistas, non? Por exemplo, aquí podes ver unha, eles entrevistaban a diferentes persoas, entrevistaron ao xefe de estudos, a Deidre, que é A xefa de estudos da Escola de Idiomas... xente a pé de rúa, sobre que lles parecía a campaña do Dépor. E aquí podes ver un exemplo, non? Que son Natalia e Julieta, que as súas respectivas nais, pois facéndolle unha entrevista sobre que lles parecía a campaña do Dépor. E quero incidir nestas dúas nenas, porque Natalia está exenta de galego, chegou fai ano e medio aquí, chegou e pasouno moi mal. Vale, Natalia, é que é normal pasalo mal, chegas a outro planeta completamente. Quero decir, esta nena chegou, non tiña amigos, non tiña xente ca que falar, chegan de novas. Entón, para ela, a campaña que tamén se fala, implicou inclusión, implicou tecer unha rede de amizades moi importantes para eles nestas idades. E ademais, é que se formaron culturalmente este ano, tivemos a oportunidade de ir a Euskal Herria. E ali era onde se notaba que o alumnado do Dieste, especialmente Natalia, iban moi traballados e iban moi formados, porque a ninguén lle sorprendía que lles falaran en éuscaro. A ninguén. Valoraban positivamente que lles falaran en éuscaro. E non vou mencionar outros institutos, pero sí que é verdade que outros rapaces enfadábanse. Por que me fala en éuscaro se non o entende? Os nosos dicían, como se di fonte en éuscaro? Iban preguntando, profe, díxome tal, díxome non sei que. Entón, levan esa formación cultural que é moi importante de respeto a outras culturas e de valorar outras culturas. Nada, simplemente mencionar agora a Julieta, que vai ser a futura presidenta da NASA. Eu non vi unha eminencia igual na miña vida, e que ten unha historia moi bonita, porque ela fala galego e fai que os seus avós escoiten a lingua na que lle falaban os pais aos seus avós. Porque migrantes retornada, que retornaron foron os seus avós para aquí, non? Non, a nena é argentina, naceu en Buenos Aires. Os pais son argentinos tamén. Os avós foron de nenos pequenos, quero dicir, falan español con acento porteño. Os pais dos avós, polo tanto, os bisavós de Julieta falaban galego. E entón os avós de Julieta, pois pensade nesta maxia, están recuperando na neta a lingua que falaban os pais. Que increíble. Bueno, é só decir así a modo de cita final que os nosos alumnos son migrantes, son galegos, e a nosa obriga permitirlles a plena integración na nosa identidade, que tamén é deles. Eu quería pasar a seguinte pestana e creo que a anécdota de Julieta xa xustifica isto. Xustifican, non sei, calquera orzamento dun equipo de dinamización da lingua galega. No fondo, e xa damos paso ás preguntas que irades, vamos ben, non, Xosé Manuel, estamos cumplindo, no marcado. Dixéchesme menos 10. Decía eu que a realidade que temos é esta, e a nosa palestra de hoxe, que se chamaba Juliamni tamén fala galego, a lingua como oportunidade, eu creo que nos poucos exemplos e no tempo acotado que temos acabamos de mostralo. Antes de dar ese pequeno cambio, vamos a mostrar un vídeo. Hai pouco pedironos Miguel Carnota, un pedagogo, un doutor en educación, un vídeo para unhas xornadas en Betanzos que tiñan que ver coa migración, e
non tiñamos tempo. Era unha cousa de agora por agora. No noso instituto faise, como en moitos outros, unha festa de fin de curso, entón ides ver que os rapaces están colorados e suando, porque tiñan a cara pintada de vermello, era o seu equipo. Foi unha cousa improvisada. Eu dixenlle, nada, contad un pouco a vosa experiencia, aquí tamén se fala, así. Quen sae no vídeo foi, xa digo, Titi e ti, os que estades libres agora, os que non estaban xogando nese momento. Un neno venezolano, unha nena catalá, e quero dicir de orixe, claro, ahora viven aquí, e un neno ucraíno, con todas as opinións políticas que podamos ter cada un de nós a respecto á situación. A realidade é que ese neno é un refuxiado de guerra. Eu son César, teño 15 anos, son de Venezuela, mellor dito en Caracas, e cando vin a Coruña, a verdade é que non sabía que era o galego, ata que me enterei de unha campaña de aquí tamén se fala, que é increíble, a verdade, incluso antes diso non falaba moito galego, o sea, o veía como algo normal, non? A lingua e tal, pero dende que foi a Italia e aprendín a falar italiano, entendín que a lingua ten cultura, ten temas para falar, e de verdade que vale a pena aprender a falar ese idioma, entón, a verdade é que por iso estou aquí, aquí tamén se fala. Eu son Celia, nací en unha cidade pequena preto de Barcelona, pois cheguei a Coruña bastante pequena, entón pois xa tiña integrado o galego no uso no colexio e tal. Sí que a verdade é que non utilizaba tanto, ao mellor de feito nas clases de galego non falaba galego, pero xa chegar aquí ao Insti, que se fixese a campaña e meterme na campaña, xa tomeime máis en serio o que significa o galego, e como a cultura e todo iso. Eu aparte, na miña casa como meu pai, ás veces sigo mantendo a fala en catalán. Ola, eu son Igor, eu son de Ucraína, levo aquí 2 anos e medio. Cando vine aquí costoume un pouco aprender o español porque non sabía nada, despois o galego. Os meus pais só falan ruso e ucraniano, pero tamén les estou axudando co galego e español. Cando cheguei aquí, vin que facíanse moitas cousas no galego, entonces participei, vin que facíanse festivales, concertos, músicas, gravándose aos famosos. Gústame o galego falar. Aquí tamén se fala galego. Obrigado, e quedamos xa ao voso dispor para responder calquera pregunta que teñades.